Hoxe temos connosco nas cámaras de Telediven a actriz e contacontos ourensá Raquel Queizás, que vén de representar o seu espectáculo Casa Pechada para o alumnado de primeiro e segundo da ESO do Instituto. Benvida ao Chano Piñeiro e moitas grazas pola súa visita. Un placer, un placer. Estive moi a gusto aquí con vos. Actriz, contacontos, clown, manipuladora de títeres... Poderías dicir que é vostede moi polifacética. Que se considera realmente Raquel Queizás? Primeiro, falarme de tú. Vale, que me considero? Aparte de todo sí, iso. De manipuladora de títeres, de clown... Pois, unha nena que xoga, que se divirte. Porque todo o que fago, o fago con placer, porque me encanta, porque me fai sentir ben, e porque penso que axudo os demais a que se divirtan e a que aprendan cousas. Entón, gustame moito. E hai moitas facetas, claro, que un pode explorar. Todo é un xogo. Sabemos que vostede é filólogo e que realizou... Por favor, sí. Sabemos que ti é filóloga e que realizou distintos estudos relacionados coas artes escénicas. De onde xorde o teu interese pola interpretación e pola narración oral? Boa pregunta. Pois, desde moi pequena, como me criei con meus abuelos nun pueblo moi pequeno, lá na provincia de Ourense, Perín, que é Irugás, se chama. Ali estaba con meus abuelos e contaba moitas historias. Entón, xa de pequena mamei historias. Historias que non eran contos, que eran verdades, como dicía a miña abuela sempre. Te aparecido, te Santa Compaña, señales de morto, etc. E logo de pequena non era nada tímida, falaba moitísimo, aprendín a falar moi rápido. E xa daquela, sendo pequena, con 3-4 anos, me gustaba imitar as voces da xente. Entón, era todo como eso, como un xogo divertido, entre que escoitaba historias. Logo así iba ao colexio de monxas no que estudiaba, que eran todas as da cidade, e eu viña do pueblo contando historias de medo ali no recreo, pois eu tiña a todas aí, e a todos. Entón, ben pequeniños. A maioría dos teus espectáculos van dirixidos especialmente a nenos e nenas. Sínteste cómoda traballando para este público tan exigente? Porque, se unha cousa é verdade, é que a un neno, se non lle gusta algo, non lle gusta. Tens toda a razón. Pero para min, non lle teño medo ningún a ese público. Porque me sinto moi a gusto con eles. E é certo, como non lle guste, dícenche, me aburro! Pero así, sí, non se cortan un pelo. Pero gustame máis esa sinceridade. Dame máis medo, non vos, os adolescentes encantados tamén. O público, como a min, como que está detrás da cámara. Esta xente, xa... Non sei, teme pasado, e teño esa asignatura pendente. Iso que en Madrid contei bastante por pubs, pero... Non sei, ainda non acabo de encontrarlle o punto os que son como a mí. Porque como finxen máis, poden non gustar e estar... E a min eso non me gusta. Ti me entendes, non? E tes experiencia como actriz noutros campos, como cine, a televisión? Apeteceríalle facer máis cousas nestes mundos? Pois mira, sempre me chamou a atención. Fixen algunha curta, pero así, amateur, bastante amateur, bueno, como todas as curtas, que non hai axuda, non che pagan o traballo, ni nada. Sí que me gustaría facer unha película, tamén traballar na tele, pois non me importaría, xa que está aquí grabado, por decir, non me importaría facer algún papelín en algunha serie na galega, porque xusto eu marchei para Madrid cando despuntaban as series en Galicia, que rabia me deu. Marcho, chamo os compañeros, estaban todos na serie, e digo, que sorte, marcho eu, perdí a oportunidade. Pero sí, é algo que me gusta, é outra linguaxe, é outro código, pero que conste que a min a interacción co público directa, porque tes o teatro que ten a cuarta parede, a tele e o cine que corten peguen, pero a interacción así directa de que podo falar e que me respondas, eso a min gustame moitísimo, que che dá máis posibilidade para improvisar. Non sabes o que vai pasar a veces, entón eso gustame. Falemos de futuro. Algún proxecto novo en mente? Algo que nos poida anticipar? Proxectos teño tantos, a ver se levan a cabo, pero sempre ando argallando espectáculos novos. Estou agora con de bebés, de 0 a 3, que é outro mundo. Teño unha compañía de teatro para bebés, con unha compañeira, que se chama
A montaxe se chama Viaxe a Dada. É teatro sensorial, porque claro, son pequeniños, desde cero veñen, a veces veñen aí chupando a teta, ali ca mamá e mirando e contemplando todo. Entón aí sí que o que facemos é estimular os sentidos. Hai olores, hai sons, hai música, hai outro código. Estamos argallando a segunda parte, porque está tendo moito éxito, cos papás, hasta cos abuelos, porque claro, reviven a súa infancia. É cunha rutina diaria desde que se levanta o meniño ata que se deita, de todo o que hai que facer, non? Porque aparte son nai dunha nena de 2 anos, casi 3, se me escoita, dime, son mediana, e eu, é verdade, tes 3. Entonces, tamén me abriu outra posibilidade de conocer un mundo que descoñecía. E logo, argallando contadas para adolescentes, as que queiran, os institutos, o sea, a la carta. Xa fixen mitoloxía, fago terror, fixen clásicos de, bueno, tenme pedido Lazarillo, Quixote, cualquier cousa, estou preparada para afrontar. Espectáculos de teatro, estou con Monicreques de Cucas, temos unha versión de Quixote con animais, vamos o sábado en Asturias a actuar. Hai proxectos tamén con outra compañía Galitún, que é Mónica López, pero mapas xigantes, tamén hai teatro negro, mil cousas. Entón, non parar de crear, é o mellor. E logo xa era traballo. Sí. Eso sí. Bueno, pois isto é todo. Moitas grazas por concedernos un pouco dese tempo e por achegarse ata as terras de Forcalén. Gracias a ti, Andrea, e a ti, Susana. Un placer.